tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte en Radio Burela. Na próxima media hora imos repasar a xornada dos equipos bureleses na pasada fin de semana. Hoxe contamos cun convidado de excepción aquí en Radio Burela, Sergio Cora, xogador do primeiro equipo do Pescado Rubén masculino. Boa tarde, Sergio. Buenas tardes. Bueno, pois imos comezar por aí co equipo masculino do Pescado Rubén Burela, que ganou por 9-1 ao Tenerife Toscal. Os goles do conxunto burelés, obra de Matamoros en dúas ocasións, de Luisma, de Colacha, e do Ramos do equipo tinerfeño en propia porta foi outro dos anotadores para o Burela, Renato, Elder, Chus e o propio Sergio Cora. O gol do Tenerife Toscal marcou no Cristian Blanco. Bueno, partido cómodo, plácido para o Pescado Rubén ante o colista de segunda división, que está a sufrir na categoría, só leva 2 puntos nas 13 xornadas disputadas. O cadro que adestra Juanma xa ganaba no minuto 10 por 3-0, foise ao descanso cunha vantaxe moi clara de 6-1. Mención especial para Matamoros, que marcou outros 2 goles, suma 13 dianas, e cuarto na clasificación dos mellores goleadores da categoría. E a xornada pois non foi propicia no que atinxe os resultados dos outros equipos para o Burela, porque os equipos da zona alta pois non fallaron. Repasamos rapidamente a excepción do Puerto Llano, que empatou na pista do Betis por 5-5, e o Valdepeñas ganou o Elche 5-2, o Antequera derrotou a Onoia por 0-8, e o Barça B levou os 3 puntos da pista do Córdoba cun gol decisivo de Daniel no minuto 39, 4-5. O filial del Pozo pois tamén gañou o seu envite fronte ao Rivas 6-2. Así as cousas, o cadro burelés é quinto, ten 24 puntos, a 2 do líder o filial do Pozo, o Valdepeñas é co-líder, mentres que Antequera e Barcelona Lasa pois suman 25 puntos. Detrás do Pescado Rubén Burela fican o Puerto Llano sexto con 23 tantos e o Bisontes Castellón, que é séptimo con 21. Imos logo falar dese partido Burela Pescado Rubén Tenerife 9-1. Bueno, Sergio, a priori un partido cómodo polo que dio o marcador. Foi tanta a superioridade do Burela? Sí, a verdade é que sí. Bueno, relexámonos un pouco no 3-1, bueno, no 3-0, que foi cando anotou o xogador do Tenerife. E bueno, despois do tempo morto e da charra de Juanma, o equipo volveu a ser o que era nos 10 primeiros minutos, e continuou como acabou, co 10-0, co 9-1, perdón. Bueno, empezastes moi ben. Antes dicías dese pequeno baixón de rendemento que distes, que supuxo o 3-1 ese tempo morto. Si que empezastes moi ben, non? Eles eran, xa digo, colistas con 2 puntos, pero empezastes o partido moi motivados e axiña marcastedes. Sí, empezamos o partido motivados porque xa dice Juanma antes de salir ao partido que cada partido é unha final e temos que xogar como se fose unha final, e sempre salimos motivados, a verdad. Importante, máis se caben nestes casos, non? Diante de rivais que están sufrindo, que están pasando mal, que non teñen moitos puntos, importante manter esa intensidade non só nos partidos, digamos, contra equipos da zona alta, senón tamén neste tipo de neste tipo de partidos, que a verdade son os que probablemente che poden facer máis daño, porque salimos un pouco máis confiados, pero bueno, vendo o partido outro día, creo que salimos moi ben, e eso, acabou así. Simplemente foi ese momento con 3-1, tempo morto, sí que despois o equipo volve outra vez a dar o mellor de sí, non? Sí, é o que se reflexou así no marcador. Despois dese 3-1 chegaron os outros tantos, e así acabou o partido. Con que te quedas do rendemento do equipo do partido? Onde crees que estivo a chave para gañar? Sobre todo na circulación, que é o que máis pide Juanma, na intensidade, en a presión, e xogar, que é o que sabemos facer. Un dato importante tamén é que foi unha goleada moi coral, non? Como se dice, moitos xogadores participaron, marcaron gol, e entre eles que, marcando 9 goles a veces pois
pois, é o resultado pois, dun xogador que fai un hat-trick, do xogador que marcan varios goles. Neste caso, todos os xogadores aportaron, non? Tamén na faceta ofensiva. Aportamos todos, é o que ten que ser. Mais ou menos, máis ben sempre porta pouco máis Matamoros, porque é o máximo goleador do equipo, é o que leva o dos goles, e, bueno, está ben que anotemos todos, de vez en cando. Como viche o Tenerife, o vosso rival? Bueno, un equipo que facía pouco tamén había cambiado de entrenador, polo que oín, un equipo que non sabría como definirlo así. Vese que, a pesar de, digamos, os malos resultados que está tendo, bueno, colista na clasificación, sí que parece que saía o Vista Alegre sen intentar trabar o partido, digamos, intentar xogar de tú a tú o Burela, non? Eu vendo desde o banquillo, a verdad, eu non lle vía moito que xogar, xogaba moito así, tirando un pouco para arriba, sin moita idea ao que xogar, e, bueno, tampouco lle vin gran cousa como para facernos moito daño. Solamente ese 3-1 e despois nos confiamos un pouco, pero, bueno, partido doado. Imagino que tamén para un equipo como na situación na que se encontra, pois, complicado anímicamente, non? Pois encaixar 3 goles en Burela rápido contra un dos candidatos a estar arriba. Imagino que eles tamén se viñeron un poquinho abaixo, non? Sí, a verdade que sí. Bueno, importante tamén gañar na casa despois de varias, bueno, xornadas de incertidume na casa. Os resultados non eran malos, eran 3 victorias, 2 derrotas na casa, pero, digamos, para un candidato a estar arriba, para un equipo que soña co ascenso, sí que era un comportamento un poquinho irregular, non? Do Burela na casa, e amarraste esos 3 puntos. O comportamento, sí, bueno, perdimos 2 partidos aí seguidos, unha casa e outro fora, bueno, viñamos con un pouco cabizbaixos e tal, pero, bueno, as charlas de Juanma, a verdade que a min motívanme, si salgo a xogar, si fora máis continuo o meu xogo, pois eu saldría a tope, como salen os meus compañeiros, que salen a cada partido a gañar e facelo ben. Imagino que un pouco o ascenso pasa por eso, non? Por Vista Alegre, por ser fortes na casa. Sí, por ser fortes na casa e tamén sacar algún puntiño fora da casa, que é tamén moi importante, pero sobre todo os da casa. Xusto agora, ademais, ven un tramo da competición un pouco especial, non? Son 4 partidos, os próximos 4 partidos, 3 na casa, non? Sí, 3 na casa e un fora, que vamos para esta semana non, para a seguinte vamos a Sevilla contra o Betis, que tamén vai ser un partido difícil na súa cancha, e, bueno, intentaremos ter os 3 puntos. Primeiro sacar os 3 puntos que tenemos agora na casa contra Mengíbar, que tamén van ser moi importantes, pero primeiro é este fin de semana e despois o resto. Por recordarlle aos nosos ointes, pois, como decíamos, dos próximos 4 partidos na casa para o Burela Pescado Rubén. Na vindeira fin de semana, como decía Sergio Cora, recibirá o Mengíbar, que é noveno con 19 puntos, e despois na fin de semana do 16 de decembro desplazarase tamén, como decía Sergio, a pista do Betis, e vai acabar o ano o equipo de Juanma con derbi en Vista Alegre fronte ao Noia. Xa no 2018, a fin de semana do 13 de xaneiro, que é cando volve a competición de Liga da segunda división, pois medirase ao Valdepeñas, tamén diante da afección, un partido que promete ser moi interesante, non? Ante outro candidato ao ascenso. Promete, porque xa ali no partido de ali foi moi, para ser o primeiro partido de Liga, foi moi intenso, moi reñido. A mí a verdade é que chegar ali e ver toda esa xente ali na afición, espero que sexa Burela moito mellor que eso, e que podamos gañar e sacar os 3 puntos, que tamén van ser moi importantes. Bueno, o próximo rival Mengíbar, tedes algunha referencia? Todavía non vistes ningún vídeo deles? Todavía non vimos nada, por lo que dice Juanma, que tamén son moi peleos, busca moito o un pa un, con forza e esas cousas, pero nada, ainda non vimos nada, ainda queda unha semana inteira por traballar neso. Bueno, a nivel personal, primeiro tanto na tempada, diante da afección, levabas pouquiño tempo na pista,
días atrás tamén fora do cumpleanos e vitoria, non se pode pedir moito máis, non? Non se pode, a verdade é que non, é que foi chegar e encher e foi contentísimo, a verdade, de poder aproveitar esa oportunidade que me dá o entrenador e facelo con un gol xa brutal. Contanos un pouquiño como foi o gol para a xente que non puido asistir ao partido. Pois a verdade é que estaba ali intentando activarme un pouco, chamoume Juanma, díxome que iba a salir, que o fixera o mellor posible, que fixera como sabía, e foi salir e colleu o balón Renato, fixamos ali unha xogada, chegou ali a banda, puxeme no segundo pau, esperei ali a Renato que me pasara e foi empuxala nada máis e aí chegou a festa do gol. Gol do oportunista logo, como se Gol sabe. do oportunista, de saber estar ali, non? Iso é importante tamén, sempre. Non é, o gol é de empuxar, pero bueno, hai que estar ali para meterlo, a verdade. Saber ocupar os espacios. Bueno, que tal se atopa Sergio Cora nesta volta ao Burela Pescado Urbán? Bueno, xa estiveras a pasada temporada, xa xogaras algúns partidos, outros partidos non xogar, pero si convocatoria, pero desenvolviche a maior parte da temporada non de sempre xoga, non? No final. Bueno, como está sendo a volta, como te encontras? Ben, non quita algún día que sexa malo, pero bueno, os entrenamentos van ben e tudo facer o mellor que poido, sacar sempre o mellor de min, esperar as oportunidades que me Juanma para poder aproveitalas ao máximo, que así é como se gana os minutos e despois chega todo. Ti és natural de Viveiro, formado nas categorías de base, verdad? Do Pescado Urbán Burela. Bueno, si, formeime, pero bueno, empecé xogando nunha escola de Viveiro ali. Despois desa temporada pasada aí en Viveiro, chamaronme de aquí Cristian Gómez e díxome se quería vir probar aquí e xogar aquí en Burela, e meus pais dixeronme que sí, que podía vir, e estuve aquí desde juveniles de primeiro ano hasta ahora mesmo. Pois para un xogador que cubreu toda esa etapa en xuvenis no club, imagino que, bueno, pois que chegar arriba, chegar ao primeiro equipo bonito, e imagino que tamén é bonito de ver para os xogadores que non estaban na túa situación, non? En xuvenis, ver que xogadores como Elder, como Sergio Cora, como Renato, están aí dando o callo no primeiro equipo. A verdade é que compartín máis con Renato que con Elder. Con Renato estuve uns 3 anos, menos o último, máis ben porque ele xa estaba no primeiro equipo, xa estaba integrado ali, pero bueno, compartín bastante con Renato e foi unha felicidade para min estar aí con eles, despois de haber pasado tanto esos 3 anos, 2 con eles, pois a verdade é que estou moi contento de estar aquí onde estou. Bueno, é unha temporada moi bonita, polo que falábamos tamén con un punto difícil, se lle cas chamar, que, bueno, moita competencia no equipo, moi difícil rabuñar minutos, non? Na rotación do Burela. Claro, é difícil, sobre todo hai que traballar moito. Como che digo, levo moi pouco tempo no fútbol sala e os meus compañeiros levan, por dicilo así, toda a vida. E, bueno, aquí como non regalan nada, pois seguir loitando, traballando, e supoño que así chegarán os minutos e todas esas cousas boas. Como está sendo o salto de segunda B, maioritariamente o ano pasado non de sempre, a segunda A, como ves a diferencia de categoría? A ver, a verdade é que nótase. Ainda que parezca pouco, nótase moito, a verdade. Máis difícil segunda, por supuesto, e eu ali en Xove estaba moi contento tamén, porque tamén tiña moitos amigos ali que eran da miña zona, e bueno, estaba contento en Xove, pero despois o cambio aquí, moito cambio. En que o notas? Máis na calidade dos xogadores, sí, no traballo dos equipos, en que te parece? Sí, no traballo do equipo, nos equipos rivais, no xogo, todas as cousas notas. Bueno, a nivel individual, porque sempre, bueno, pues o fútbol sala é un deporte colectivo, pero a nivel individual supoño que sempre haberá pues algunhas instruccións que che suele pedir Juanma para facer de Sergio Cora un mellor xogador. Pois pídeme moitas cousas, a verdade, por pedir que non quede. Pídeme que xogue rápido, que decida rápido, que
eso, que a verdade que sempre me está pidindo eso. Eu, a verdade que non sei como facer, pero bueno, supoño que sea verdade, se dice el, eso, que xogue rápido e que decida rápido. Supoño que ten que ver co ritmo da categoría, non? Que sucede todo máis rápido, máis presión. Son tamén moi despistado eso, bueno. Bueno, a nivel personal, que lle pide Cora esta temporada? Pois que sexa unha boa temporada, que se cumpla ese reto que queremos todos, que é ascender, eso, que sexa unha temporada inolvidable para o Burela e para a afición, para todo, que cheguemos aí arriba donde merecemos estar. Eso é o título colectivo. O título personal, alguna cousiña? Personal, nada, eso, chegar, seguir mellorando, nada máis. Bueno, Sergio, pues, moitas gracias por estar aquí con nós en Xogo Bonito. Moita sorte con ese Burela Pescado Rubén a ganar o próximo partido entre o Mengíbar e bueno, a cumplir ese soño do ascenso. Pois moitas gracias a vos por convidarme. O partido Mengíbar, bueno, vai ser difícil, pero bueno, vamos a intentar sacar os 3 puntos e que ese soño de ascender, pois que ojalá se cumpla. Moitas gracias por estar aquí. Moitas gracias a vos. Pois seguimos con fútbol sala. Agora vamos falar do primeiro equipo femenino do Burela Pescado Rubén. Neste caso, para falar de descanso, porque non houve xornada. Sabedes que hai parón pola disputa do torneo 4 nacións de Guadalajara, onde van competir España, Rusia, Portugal e máis Italia. O torneo vaise disputar do 8 ao 10 de decembro. Lembrar, bueno, pues que non hai xogadoras, por desgraza, do Pescado Rubén Burela nese combinado español, malia o bom momento de algunhas delas, como Lara, por exemplo, pichichi da categoría da primeira división con 13 tantos. A competición do equipo femenino volverá na fin de semana do 16 de decembro. O equipo que preparan Julio Delgado e máis Iván Cao Lucas, pois ten 2 desplazamentos nas vindeiras xornadas. O primeiro será a cancha do Leganés e o segundo a pista do Ourense en Vialia, dos partidos complicados. Falaremos deles nos próximos programas de Xogo Bonito. Seguimos con fútbol sala en segunda B, derrota do onde sempre xove o equipo da pasada temporada de Sergio, 4-1 contra o Santiago de Sama. Marcou o gol do filial do Pescado Rubén Burela Manu. Vou aproveitar case, Sergio, despedinte, pero volvote a incluir para preguntarche un pouquiño polo Santiago de Sama, se xogarades o ano pasado, se xogarades ali, que tipo de rival é, porque parece que, bueno, pues, que o equipo de Pardeiro pues, non estuvo cómodo. A verdade é que ese equipo non o conoce porque o ano pasado non estaban, pero non che podo dicir nada porque non coñezo o equipo. Pois parece que foi un partido con un xogo moi directo, que os discípulos de Pardeiro sufriron bastante e que estiveron incómodos en todo momento. Con esta derrota, pois os xovenses ocupan a 10ª praza, teñen 13 puntos na segunda B, e o vindeiro rival pois será o Esteo, tamén a domicilio. Ahora acumula 2 partidos seguidos fora da casa onde sempre xove. Vamos repasar os resultados de base do Pescado Rubén Burela e despois facemos un pequeno descanso e seguimos falando en Xogo Bonito xa de baloncesto e máis de fútbol. Resultados na base: o filial femenino ganou fora, na cancha do Cidade de Lugo. Foi un resultado de 4-6 para o filial do Pescado Rubén femenino. En xuvenís, victorias tanto para o equipo A como para o equipo B. O equipo da División de Honra ganou ao Pecheches por 5-0, o Pescado Rubén Xuvenil B ganou ao Vivian por 7-1, os 2 partidos disputados na casa. En cadetes, o Pescado Rubén A levou a vitoria da pista do Lugo Sala 0-2 e o B descansou nesta xornada. En infantiles, 2 derrotas. O equipo infantil A perdeu na pista do Lugo Sala, mentras que o equipo infantil B
caeu fronte ao Maderas Barcia Lourenzá. En Alevíns, victoria para o equipo A ante o Santiago Futsal, derrota a domicilio do Alevín B en Lourenzá. En Benxamíns, tamén derrota do Benxamín diante do Panadería Nelly Lourenzá, e o Benxamín B cedeu tamén fronte ao Escolas de Celeiro Xove. Imos facer logo un pequeno parón en Xogo Bonito, xa vos digo, despois da volta do descanso repasamos resultados de baloncesto e resultados de fútbol. Radio Burela 107.7 FM. Estamos en rigoroso directo aquí en Radio Burela, na emisora do Corazón da Mariña, neste primeiro programa de decembro de Xogo Bonito, o vosso espazo deportivo. Xa sabedes que vos acompañamos todos os luns e todos os xoves ás 8 da tarde, con toda a actualidade e información do deporte burelao e da Mariña máis inmediata, con Ramón González aos mandos. Deporte, fútbol, fútbol sala, baloncesto, atletismo, todo o que pase por aquí que sexa relevante, polo contamos en Xogo Bonito, con previas de partidos, con resultados, con entrevistas aos protagonistas. Sabede que tamén podedes contactarnos en calquera momento mentre facemos o programa, chamando o noso número de teléfono 982 57 51 71, 982 57 51 71. Podedes chamarnos para falar con nós, para falar cos nosos convidados, para comentar partidos se os vistes, para facer preguntas, para o que queirades. Aquí en Radio Burela continuamos en rigoroso directo cando son agora mesmo as 8:22. Adiante, Ramón González. Volvemos en Xogo Bonito. Imos repasar agora os resultados de baloncesto. Na segunda categoría masculina cadete, primeira derrota do curso do Club Baloncesto Burela, que levaba unha tarxeta inmaculada até o de agora, pero caeu na casa fronte ao Ría de Ribadeo. O resultado 47-60. Mentras que o equipo femenino de categoría infantil pois tamén perdeu no derbi fronte ao Carferro Viveiro, neste caso por 3 puntos, 49-52. Referímonos ao equipo do 2005, das rapazas nacidas en 2005. O Club Baloncesto Burela 2004, das rapazas nacidas en 2004, de momento leva 3 victorias neses mesmos encontros, mentras que o Club Baloncesto Burela 2005 pois ten 2 victorias e unha derrota. Pois logo de falar de fútbol sala, de falar con Sergio Cora, de falar de baloncesto, imos acabar con fútbol o programa de hoxe. Repasamos resultados do Porto de Burela. Os xuvenís, os discípulos de Oque, que siguen líderes, gañaron no derbi ao Foz. Porto de Burela 2, Foz 1. 4 victorias seguidas levan os de Oque, que xa están clasificados para o campeonato provincial e que se van xugar na vindeira fin de semana o campeonato da Autonómica Norte no campo do Polvorín B. O Ribadeo, que é o equipo que está empatado a puntos cos de Oque, ten mellor golaveraxe o Porto de Burela, viaxa a Pontenova. Así que última xornada, a ver se o equipo burelés se pode facer con ese campeonato. En cadetes, Milagrosa 6, Porto de Burela 1. En infantís, outra boa noticia nos deron, neste caso o equipo que adestra Javi Ruiz, ganoulle o Porto de Burela tamén, neste caso o Foz, 4-2. Os infantís obteñen con ese triunfo a clasificación para o campeonato provincial a falta de unha xornada. Nesa categoría xa hai campeón, que é o Ribadeo con 30 puntos. En Alevíns, Viveiro A 4, Porto de Burela A 1, Porto de Burela B 5, Racing Vilalbés B 1. O Porto de Burela B de Alevíns é líder da segunda norte con 16 puntos. En Benxamíns sigue a boa marcha do equipo de Ares, que na pasada hai 2 xornadas ganoulle ao Lugo A, alcanzou o liderato da categoría, manteno esta xornada ao ganar no campo do Viveiro A. Viveiro A 1, Porto de Burela 3, 6 victorias en 6 encontros para os de Ares. O equipo Benxamín B descansou. En pre-Benxamíns, Viveiro A 2, Porto de Burela 7, Porto de Burela B 1, Racing Vilalbés B 2. Imos falar agora da Sociedade Deportiva Burela, de segunda autonómica, do primeiro equipo burelés, que ganou en Cospeito 1, Sociedade Deportiva Burela 3.
é a segunda victoria consecutiva para o conxunto burelés, que marcou os goles por mediación de Marcos, de Jairo e de Rodrigo, que se refixo dun gol en propia porta no minuto 7 para despois marcar o 1-3. Dúas victorias consecutivas, como decíamos, dos de Abel, 3 partidos en perder e colocanse cuartos, empatados a puntos co Cabreiros, con 26 puntos. Os postos de ascenso están máis preto para o conxunto verde, logo do empate do Cabreiros en Lourenzá 1-1. Primeiro da segunda autonómica o Guitiriz, dese grupo norte, con 33 tantos. O Pole segundo con 27, ocupa esa última zona que dá dereito a ascender a primeira. E o Burela así as cousas por recorte un punto de distancia coas plazas de privilexio, está a un solo punto de alcanzar ao segundo clasificado. Imos falar con Abel Eijo, entrenador da Sociedade Deportiva Burela, pois dese partido e da próxima xornada para o cadro burelés. Me parece que xa o temos ao outro lado do teléfono. Boas tardes, Abel. Hola, boas tardes. Bueno, contanos como foi ese partido fronte ao Cospeito. Bueno, foi un partido no cal se nos complicou ao principio, xa que nada, aos 4 ou 5 minutos, pois tuvamos a mala suerte de encaixar un gol en propia porta, bueno, salía un campo de xogo e toparte con un gol así, pois bueno, sempre che baixa un poquinho a moral, pero bueno, non foi así, gracias a Dios non foi así. Penso que fixemos unha moi boa primeira parte, é dicir, antes de conseguir o empate, o equipo xa dispuxo de 3 ou 4 ocasións moi claras para marcar, e bueno, nada, despois marcamos o 1-1 e o 2-1, nada, tamén veo en o 2 ou 3 minutos, e bueno, penso que controlamos o partido en todo momento. Xa te digo, fixamos unha primeira parte espectacular, na cal nos pudemos ir con un marcador moi amplio. E bueno, despois na parte, pues bueno, controlámosla, metimos o terceiro nun gol de córner de Rodrigo, e bueno, penso que o equipo non pasou apuros, traballamos ben en defensa, moi contento pro a partido que fixo o equipo. E che preguntar por o que máis che gustou do teu equipo en Cospeito, imagino que algo do que che gustou foi esa reacción, non? Eso que comentabas de, bueno, pues de encaixar un gol en propia meta e enseguida pois o equipo refíxose, non? Sí, xa te digo, é dicir, foi encaixar o gol, bueno, o equipo, bueno, foi arriba, chegábamos combinando, incluso, pois, aquí metimos un gol, unha xugada espectacular. Si o mete outro equipo destes de primeira división, pois igual se fala dela, sabes, aquí tempo. A verdad que foi, xa te digo, fixamos unha primeira parte, na cal dispuxamos de moitísimas ocasións, moitas. Entón, estou contento, tanto ofensivamente como defensivamente, o equipo ando moi ben. Bueno, imagino que fundamental iso, acadar iso que se soe dicir no deporte, non? Que 2 vitorias consecutivas dan moita consistencia, moita confianza ao equipo, non? Sí, porque, a ver, esta é unha categoría, a ver, na que sabemos que podes perder puntos en calquer campo, non? Tuvamos a suerte, como dixen a semana pasada, de que íamos a un campo terra sintética artificial, que, bueno, o campo estaba en unhas condicións inmellorables para xogar ao fútbol. Entonces, sabes, aí xa é moito máis difícil que te sorprendan, pois, cousas raras no fútbol, non? O terreno de xogo, tiña cheo de agua, bueno, entonces, bueno, sabíamos, pero bueno, sabes que vas a ir a outros campos por aí que son pequeniños, en mal estado, xa te digo, podes perder puntos en calquer campo, e bueno, mira, dixen hai 2 ou 3 semanas que só nos valía sumar de 3 en 3, e a ver se ahora estas 2 jornadas que nos quedan para acabar a primeira volta, pues somos capaces de conseguirlo. Bueno, despois dese empate entre Cabreiros e Lourenzá, os equipos da zona alta, pois escalades posicións, a segunda posición do ascenso está moi preto, a tiro de pedra, a un punto, sí que está un poquinho máis lexos o líder, pero tamén se suman outros rivais, non? Vía que o Folgueiro, por exemplo, pois xa leva 12 puntos dos últimos 15, esperabas esta igualdade? Sí, a ver, falamos ao principio de Liga, nós contábamos con que houbera estuvermos aí 4 ou 5 equipos, bueno, estás a ver, non? Que pasa? Que ahora, pois, bueno, como cando veño o inverno, que esteamos campos máis pesados, e disso, pois, bueno, os equipos que estean físicamente, que entrenan, pois, seguramente que se vai notar máis, non? Entón, aí, supoño que igual se parte un poquinho máis a clasificación, pero bueno, de un principio contábamos estar aí 4 ou 5 equipos.
Bueno, o vindeiro rival na Marosa o Roupar. Sí, a ver, eu polo que me comentaron, fálame moi ben del, de que teñen 4 ou 5 xogadores que marquen as diferencias. Bueno, a ver, oye, tamén ten un punto, eso quer decir de que malos non son. Entonces, bueno, pois vamos ter que facer un partido con todos como estamos facendo últimamente, moi serios, nada, intentar sumar os 3 puntos. Como estamos de efectivos? A ver, recuperamos xente para ese partido? Pois bueno, non sei, temos a baixa de Pedro cunha fisura nunha costilla. Penso que perdemos a Cristian porque por asuntos personales. Bueno, Adam non sei como vai responder. Bueno, non sei. É dicir, este fin de semana non hai liga, que se párase. Entonces, bueno, temos ahora 2 semanas para intentar recuperar a xente que temos así lesionada. A ver, hai que ir paso a paso. Moi ben, Abel, pois moitas gracias por atendernos, noraboa por esa victoria e sorte na volta á competición. Vale, hasta luego. Pois logo de repasar toda a xornada de fútbol dos equipos bureleses, pois ímonos despedir en Xogo Bonito. Damos as gracias de novo a Sergio Cora por estar aquí. Gracias a vos. Bueno, despedímonos, saúda vos Ramón González con Matías Nicicia no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais, Manuel Gil grabando o programa para que non só o poidades escoitar, senón tamén ver en YouTube. Gracias por estar aí, esperamos vos o xoves, misma hora, mismo dial, 107.7, ás 8 da tarde, aquí estaremos con máis Xogo Bonito. Radio Burela, 107.7 FM.